césped artificial, é un campo no que entra moito vento, non sei se dicir un deses empates, de, bueno, ser sólido en defensa e despois se chega algún arriba, tentar aproveitada. Sí, mira, o campo, herba sintética. Non invita a un xogador que está xogando un estadio como a Malata, ver os coches pasar, non, queda un poquinho de... un poquinho pobre, vamos a decirlo así. Entón, sí que se fai moi difícil xogar aí. Vamos a ver un partido, bueno, no que houve oportunidades para ambos os dous equipos. Vimos unha de Pablo Rey, esta boa intervención de Macai. Bueno, Racing de Ferrol, que vai ter, sobre todo, ese partido absolutamente chave, ese partido decisivo. Se lle gaña o Logroñés, eu creo que está en fase de ascenso. Vamos a decir virtualmente, non? É dicir, creo que moi mal se tendría que dar as cousas para que non se metera, verdad? Pero vai a ser xogarse a cara de can todo nese partido. Bueno, a sorte eu creo que ten que xogar na casa, non? Sí. Bueno, aí o Racing é bastante fiable, non? Bueno, eu penso que realmente xa sacou un partido adiante, xa un partido ademais difícil, está nesa línea, non? Ademais, o Valladolid, eu creo que dos bueno, filiales me parece que o máis que está arriba, dos que máis sí. Arriba está. Pero más, las ocasiones que ha habido hoy han sido muy escasas, creo que bueno, nosotros por lo menos lo que intentamos era no conceder hoy y creo que lo hemos conseguido.